Isabel Domínguez e son a candidata do PSD a PSOE para a alcaldía de Baiona. Baiona é un pobo fermoso, pero gobernado polos mesmos de sempre. E sempre gobernado do mesmo xeito, pensando nos amigos, con caciquismos, con presións, con amenazas. No concello non son recibidos ni tratados todos por igual. Pensan nos seus amigos, nos votos, se esquecen das parroquias, que levan esquecidas de sempre, dende que empezou a democracia. Chegou o momento de mudar a forma de gobernar. Creo que a candidatura socialista representa as parroquias e en postos de salida van persoas de cada unha das parroquias que, ademais de ter unha responsabilidade de goberno, van a ser os concelleiros de cada unha delas. Baredo, Belesar, Sabarís e Baíña estarán representados no meu goberno, con un concelleiro e con unha partida presupuestaria para que eles podan facer obras todos os anos e cada un dos anos do goberno nas súas parroquias. Son xente con capacidade de xestión, son xente con ideas, xente nova, que ten interés por mellorar o pobo. Hai que pensar en todos e gobernar para todos, sin ter en conta a familia, sin ter en conta a clase social, sin ter en conta o lugar de orixen. Temos que abrir as portas e as ventás do concello, tramitar os expedientes administrativos con celeridade, pensando en axudar a todas as comunidades de montes, comunidades de veciños, asociacións culturais, aprobar un plan cultural para que todas as asociacións sean tratadas por igual, con ganas de colaborar, de traballar. É un pobo no que abundan e todo o mundo ten intereses culturais, ten aficións, hai moitísimas asociacións de teatro, bandas de música, corais, asociacións de casa, de viúdas, moitas delas, que teñen que colaborar co goberno e en un momento de crisis facer un pobo máis unido. Un pobo con futuro. Temos que pensar nos novos, na nosa xuventude, que poda vivir en Baiona, que teña vivendas para quedar aquí, que teña programación e que teña unha bolsa de traballo onde poder facer unha preparación para eses postos que van a salir agora no polígono industrial do Porto do Molle, e nas empresas locais e comarcais. Temos que axudar ao emprego, temos que axudar aos comerciantes. Baiona ten futuro, pero depende de todos e de cada un dos seus cidadáns. O goberno está aí para colaborar e ten que estar para colaborar con todos. Esa é a promesa que fago, a única. Colaborar, abrir as portas, ser honrada